A aposta por un turismo activo que permita atraer visitantes durante todo o ano, máis aló do verán, levou a Mancomunidade de Municipios Barbanzarousa a deseñar un circuito de carreiras que, ademais de fomentar a práctica deportiva, contribúen a dar a coñecer os atractivos naturais e culturais dos 4 concellos que a conforman. Procuramos fomentar sempre un turismo de calidade, un turismo activo tamén, non? En ese sentido, pois, queremos empregar o deporte, queremos ir da man do deporte para atraer visitantes aos nosos consellos, a xente a participar nas distintas actividades, as persoas que os acompañen tamén, e que tamén pois, o deporte, as distintas actividades que organizamos ao largo do ano e que teñen que ver, pois insisto, neste caso con carreiras, pero con outros deportes tamén, como o remo, por exemplo, pois que tamén sexan unha porta de entrada da nosa mancomunidade para que a xente se achegue, vexa o noso territorio, coñeza, disfrute tamén da nosa gastronomía, etcétera, etcétera. O circuito arrancará o domingo 31 de agosto na Pobra. A partir das 11 da mañá comezarán as probas nas distintas categorías para completar un percorrido urbano que na carreira absoluta será de 8 km. Haberá trofeos para os primeiros clasificados en todas as categorías, así como premios en metálico para os 5 primeiros da xeral. Tamén se establece este ano unha gratificación para os atletas masculino e feminino que consigan bater o récord. Medallas para todos os participantes na categoría SU6 e SU8, trofeos aos 3 primeiros clasificados e clasificadas por categoría, premios en metálico e agasallos aos 5 primeiras clasificadas do xeral. Serían o primeiro ou primeira clasificada 250 euros, o segundo 150, o terceiro 100, 75 e 50. E despois tamén teremos un premio especial de 200 euros a atleta femenina e ao atleta masculino que batan o récord da proba. O récord masculino está marcado por Alejandro Fernández Rivera en 23 minutos 55 segundos e o récord femenino está marcado por Laura Santos Domínguez con 27 minutos e 0,9 segundos. O resto das carreiras serán o 27 de setembro en Ribeira, o 1 de novembro en Rianxo e o 7 de decembro en Boiro. Poderase participar de xeito individual en cada unha das probas ou inscribirse en todo o circuito, para o que é necesario correr como mínimo en 3 das 4 carreiras.